Puntada a puntada, Cambados teceu hoxe o seu 8M. Na fachada da Casa do Concello loce dende esta mañá este tapiz feito de ganchillo. Foi elaborado por alumnado de varios centros educativos da vila, liderado polo Instituto Ramón Cabanillas. Estivemos ganchillando todos os venres no recreo e pois fixemos o traballo de facer unha manta para poñer no Concello. Estivemos intentando facer, uns poucos patróns para esta manta. Pois é moi importante reivindicar este día por todo o que conleva o traballo da muller, todos os dereitos que podemos ir adquirindo pouco a pouco. Este día 8M é moi importante debido a que estamos como valorando a muller, non, neste día. Eu comecei co ganchillo, de feito, este ano no curso, e pareceme unha actividade moi interesante porque ademais compartes os recreos cos teus amigos, podes escoitar música. Penso que este día é moi importante porque é un día que visibiliza o traballo da muller que moitas veces insensibilizamos como sociedade e creo que é moi importante reivindicar estes dereitos sociais que estamos en proceso de conseguir. A causa sumouse tamén a rapazada dos colexios de Corbillón e Vilariño. Estas últimas semanas estuvimos moitos recreos facendo ganchillando. Nos fomos ao Ramón Cabanillas, nos explicaron como é ganchillar, todo. Fomos ao colexio, seguimos un pouco, eu no colexio xa levaba unha corda grande de 5 metros. E coa excusa do ganchillo, ademais de aprender que non hai tarefas nin de homes nin de mulleres, os máis pequenos tamén toman conciencia da importancia do 8 de marzo. Estamos celebrando o Día da Muller en nombre de todas esas mulleres que cambiaron a historia. A rapazada tamén tomou a palabra na praza do Concello reivindicando unha sociedade igualitaria. Foi despois da lectura do manifesto no que participaron representantes de toda a corporación e do CIM. A participación dos nenos e nenas das primeiras edades, xa que consideramos, e creo que todos estamos de acordo, que a educación, se educa en igualdade xa desde as primeiras edades, podemos chegar, por fin, o mellor é unha utopía, non? Pero a unha sociedade igualitaria, non? Que empecen xa desde as primeiras edades a concienciar e a sensibilizar. A xornada do 8M continuou pola tarde en Cambados cun taller literario na biblioteca na man de Cris de Caldas, que fará logo un percorrido polas distintas parroquias con esta iniciativa ata o mes de abril.